Hoxe xa sabedes que houve novidades sobre oposicións. A ver, que non é unha novidade ni nos pilla por sorpresa que vai haber oposicións no 2024, non? Eu xa en varios directos que fixen aquí, algún no verán, incluso a finais do curso pasado, xa xente preguntaba se vai haber oposicións no 2024, sempre vos dixen o mesmo. Vai haber oposicións porque vai haber acumulación de oferta de emprego, encima vai haber eleccións, é dicir, dade por feito que vai haber. Que pasou hoxe? Pois que digamos que temos a... Tampouco é confirmación, pero realmente sí que é. Digo confirmación porque unha confirmación oficial pois é cando se publica a convocatoria, ou polo menos cando se ten acceso ao borrador, pero bueno, máis oficial é cando se publica, non? Pero digamos que o que pasou hoxe foi que no Parlamento o señor presidente don señor Rueda pois dixo iso que vedes agora nas vosas pantallas, que é que haberá oferta de emprego en educación no 2024. Se hai oferta de emprego en educación no 2024 significa que vai haber oposicións en xuño. Iso, hoxe digamos que se confirmou así un pouco máis oficialmente que efectivamente vai haber oposicións no 2024. Permíteme facer unha pequena pausa neste vídeo para comentarche que case o 70% das persoas que o estades vendo non estades aínda suscritas á canle. Así que se che está gustando o vídeo, suscríbete e activa a campa de notificacións para que YouTube te avise cada vez que publique un novo vídeo ou directo. Que pasou cando saiu esta noticia? Que a min non estaba pendente do móvil nese momento. Cando collín o móvil vexo varias mensaxes dicindo: Pablo, pero que ao final vai haber estabilización de novo, que non sei. Digo eu, pero que me estás contando de que estabilización de novo? Se non pode haber xa máis estabilización. Eu xa pensando en mí mesmo dicindo, no, o sea, non pode vir outro concurso de méritos do que teña que facer outro tutorial de non sei cantas horas. Esperamos que non fose que fose un erro de interpretación, algo así. Entón, claro, efectivamente, entrei na Voz de Galicia, entrei en varios medios de comunicación e vin que efectivamente poñían como que ia haber dúas vías incluso, que era como unha vía de estabilización e outra de libre. Poñíano así, eu lino en varios xornais, no Faro de Vigo, na Voz de Galicia, non sei se alguén pode confirmar o que estou dicindo, para que non quedeu aquí de tolo, pero eu lin na Voz de Galicia, en Faro de Vigo, no Correo Gallego, lin iso, que ia haber como unha vía de estabilización e unha vía de libres, tal. Entón eu, na miña cabeza, veuseme ao momento ano pasado, digo, vamos a ver, o ano pasado non quixeron facer ao mesmo tempo digamos dúas vías de reposición e de estabilización, etc. Solo fixeron estabilización por concurso de méritos e por concurso de oposición con unhas regras do xogo totalmente distintas, e agora estadesme dicindo que vai haber o sea, a miña cabeza xa petara nese momento. Pero bueno, viña aí iso tal. Eu a toda esta xente que me preguntou dixenlles que tranquilidade, porque eu penso que máis ben é un erro de interpretación de quen está transcribindo o que di o presidente, ou que o presidente se explicou mal, ou o que sexa, vamos. Entón, claro, agora xusto antes deste directo digo, pois vou buscar as novas estas, tal. E claro, cando empezo a ler a nova, iso desapareceu. O sea, agora xa só pon, ademais aclara, non fixádevos, pero todas as plazas en negrita da futura convocatoria serán libres. O sea, xa cambian a versión, entón isto era o esperable. É o que vos levo dicindo aquí desde non sei canto, é dicir, o lóxico é que as oposicións de 2024 sexan co sistema que había no 2022. Pode haber algún cambio pequeno, tal, pero máis ou menos sería o mesmo. Entón eu entendo que o que queren dicir aquí con libres é que van ser as oposicións normais, porque antes xa digo, falaban de libres e estabilización, e agora xa deixaron só libres. Aquí xa sintúe o que despois cambiou nos medios de comunicación, non? Aquí xa non fala nada de que vai haber dos procesos nin nada polo estilo. Entón iso, en principio, as oposicións de 24 son como o 2022. A oferta de emprego público, cando se empeza a falar dela, aí o que ides ver son simplemente o número de prazas totais por corpos, non por especialidade. É dicir, aí anunciaránse, por exemplo, pois que hai, ponlle 2100 prazas. Hai 2100 prazas. E despois, na oferta de emprego, idelas ver distribuídas por corpos. Pero aí non tedes ainda o número de especialidades, vale? E isto da oferta de emprego, normalmente, é cando se acerque máis o final de ano, vale?
E despois, ben sexa tamén a final de ano ou incluso ás veces a volta do ano novo, é dicir, a principios de xaneiro ou por aí, é o momento no que se coñecen as especialidades que van a oposicións. Vale, estes días preguntadesme moitísimo, pero non vos imaginades, a xente que pregunta: sabes, Pablo, se vai a ver oposicións desta especialidade, da outra especialidade, non sei que. Sempre xa teño unha resposta automática no móvil que poñolle unha barra e xa me dá a resposta automática que é pois que é moi cedo para saber as especialidades concretas que van a oposicións. Por certo, pois que estades interesados e interesadas en oposicións, vou intentar este ano traer aquí a alguén á canle para entrevistar en directo. Intentarei que sexa algún preparador ou preparador de oposicións e teño pensado así como unha entrevista no sentido de consellos pois para a parte práctica, consellos para o tema, consellos para a programación. Entón teño que buscar alguén que me queira vir, claro. Non sei onde o vou buscar, pero bueno, se hai por aí alguén que sexa preparador ou preparador de oposicións por conta propia ou por conta allea nunha academia, está interesado en compartir o seu coñecemento, non é compartir coñecementos, senón compartir os seus consellos, trucos, etcétera, que teña para afrontar unha oposición, pois gustaríame que puidese vir aquí á canle e axudamos un pouco entre os dous a quen se vai presentar as oposicións este ano.